Introdución, conflito e desenlace. A estrutura básica de toda historia pasa por expoñer o contexto e os datos previos para entender aquilo que se conta para despois elaborar sobre a cuestión central, xa en profundidade e con vistas de chegar á conclusión, a iso que nos permite ver en conxunto, afastándose do detalle para ver a panorámica xeral. Nos 11 episodios anteriores, visitamos con coidado as vivencias, textos e ideas seguindo o ronsel que deixara o noso protagonista. Aprendemos da lírica e das viaxes co océano de por medio, da nova vida ao outro lado do mar, da infancia na casa e de todo o acontecido despois, de Valdeorras, do que desborda o meramente persoal cando un deixa de representar exclusivamente a un mesmo e xa é parte da memoria colectiva, pasando a integrar o imaginario popular. Comezamos a ton diso de que do que non se fala pouco se sabe, do que non se sabe é esquecido, e que todo o que esquecemos é como se non existise nunca. A tarefa de facernos lembrar, de contar as historias, leva tecida a responsabilidade de narrar ben o relato. Detrás dese impulso, do labor de saber os datos e entender a importancia das cousas están, como xa vimos, as aportacións valiosas dos que falaban de Florencio antes de que se engadise a súa páxina de Wikipedia a condición de galardoado co Día das Letras Galegas. E se nos escoitamos, é pola insistencia a hora de levantar a man para pedir a quenda de palabra de todas esas persoas. No 12º e derradeiro episodio do podcast, pechamos o círculo facendo balance e indo ao corazón do proxecto, mirando non só nos meses deste ano de celebración, senón tamén nos esforzos previos e no horizonte que se descubre máis alá do 2022. Subliñamos algúns dos nomes detrás das letras, coa aclaración necesaria de non contar con todas as que son, mais sí con todas as que están. A primeira parada ten que ver coas responsabilidades puramente políticas, cos que toman moitas das decisións que fundamentaron esa plataforma da sociedade civil e que fai que o todo sexa máis que a suma das partes, poñendo en común as visións dos diferentes concellos que traballaron a prol da toma da palabra do panorama cultural galego acontecida este ano. Despois, achegarémonos á base do proxecto, ata raíz das reivindicacións da man e a través de o Instituto de Estudios Valdeorreses e tamén da familia de Florencia. A última parada ten que ver coa parte técnica do proxecto, cos vimbios e partes miúdas da posta en escena do universo florenciófilo, contando coa directora das Letras de Florencia. O barco, a rúa, Vilamartín, Petín e Rubiá son as pezas esenciais na constelación de concellos que introduciron ante rexistro o nome de Florencio, co apoio e traballo doutros municipios da comarca que tamén fixeron polo poeta de Valdeorras. Acompañando o brinde que pechou simbólicamente o ano das letras, cedémoslle a palabra a tres dignos representantes do proxecto. Comezando pola que lanzou a primeira pedra, libre de pecado, iso sí, Margarida Pizcueta. Concelleira de Cultura do Barco de Valdeorras, preguntámoslle primeiro como descubriu a figura de Florencio, algo que lle é debido de novo ao rei da baralla. Pois, loxicamente, eu cheguei a Valdeorras e ao chegar a Valdeorras non é posible chegar a Valdeorras sin coñecer a literatura, a cultura e a súa historia. E, polo tanto, eu sendo filóloga, pois é lóxico que me preguntase e me presentase a todos esas persoeiros que formaron parte e que siguen formando parte da literatura, no? de un territorio. E, polo tanto, pois prácticamente pois o coñecemento de Florencio foi instantáneo, a pesar de que xa o coñecía porque foi profesor meu Alonso Monteiro na facultade e, polo tanto, pois, é lóxico que Florencio aparecese xa nos seus discursos, no? Porque el, cando daba clase, daba discursos, e xa no seu discurso Florencio estaba nel. Tamén falamos sobre a aposta estratéxica pola candidatura non só en nome da poesía e do compromiso, senón tamén de Valdeorras, e de como se plantou a semente formal do ano das letras. Pero que responda a ela. Que hai detrás do que hoxe son as letras de Florencio? Pois hai detrás unha necesidade de poñer a Valdeorras no mapa literario de Galicia. Iso foi o primeiro que nos xurdiu, ese obxectivo. O segundo ano de asumir eu a Concellería de Cultura foi unha proposta, neste caso a Débora,
por rexeitamento de outra persoa a quen se lle presentou. Débora, dende o minuto que yo propuxen, dixo que sí, e foi ela quen apuntou que debería ser unha iniciativa de todos os concellos de Valdeorras e así naceu. Por volume de tamaño poboacional, paramos agora na Rúa de Valdeorras. Toma a palabra alguén que sabe ben de Florencio e que nos deixa unha valoración de conxunto deste ano de traballo e de incidencia cultural. Bueno, chámame José Vicente Solara, son concelleiro de Cultura no Concello da Rúa e, bueno, un modesto colaborador a un equipazo que fixo posible, pois eu sempre fago un símil que as Olimpiadas fixo posible que a nosa candidatura por fin fose elexida. Hoxe tocanos facer un pouco o relevo e o testigo para Fernández do Riego, Vilanova de Lourenzá, Fonsagrada que disfruten da oportunidade que dá esta posibilidade para espallar non só a cultura, senón o vehículo máis importante que temos, que é a lingua, non? Quen conta as historias? Pois as que temos que seguir contando somos os que as redescubrimos. Son consciente de que o noso coñecemento sobre Florencio non era moi profundo, pero creo que a partir de agora Florencio e Valdeorras van a ser máis coñecidas por os propios valdeorreses e tamén por todos os galegos e eu creo que por todo o mundo. Tamén lle preguntamos, como é obrigatorio, como chegou a Florencio. Isto foi o que nos dixo. O primeiro achegamento a Florencio foi por a súa familia e o apelido Gurriarán. Teño certa idade, son da rúa e achegámonos ao barco e veíamos moito Gurriarán. Empezas a descubrir que había unha persoa que estaba fora daquelas, estamos falando dos anos 70. Bueno, pois entonces vaste dando conta que non só Florencio, sino outros persoeiros, por desgracia, pois tuveron que estar ausentes físicamente da nosa bisbarra, pero ahora, de alguna maneira, pois estamos lle devolvendo esa ausencia que a presencia nos nosos corazóns e fundamentalmente na nosa cultura. E sería delito non incluir a voz de quen operaba na zona cero das letras, no concello de Vilamartín. Falamos con Enrique Álvarez, alcalde da vila. Así escoitou el, por primeira vez, da existencia daquel poeta nado no seu termo municipal. Pois Cecais, o primeiro recordo que teño sobre Florencio foi no ano 2003, cando os veciños e veciñas de Córgomo estaban reivindicando o Día das Letras para Florencio. E sí, posiblemente en algún momento antes se escuitara falar de Florencio, pero non lóxicamente coa fuerza que se falou aquel ano. E a partir de aí, pois, me surxe a idea do que realmente supoñía Florencio para Córgomo, para a Vilamartín e para Valdeorras, a partir desa fecha, sí. Durante a nosa entrevista, Enrique aproveitou tamén para suliñar o papel da veciñanza dos lugares e sitios de Vilamartín e a súa contribución esencial a este esforzo compartido en favor de Florencio Delgado Gurriarán. Cando nos metimos neste proxecto que os concellos decidimos de que tiñamos que reivindicar as letras outra vez para Florencio e que xa era o momento, eu tiña claro que os veciños e veciñas de Córgomo non nos iban deixar tirados. E así foi, non? A proba foi o Día das Letras, a demostración por parte dos veciños de toda a veciñanza, como se implicaron, como estuveron en todo momento pendientes do discurso da Academia, como adornaron e embeleceron o pobo que quedou fantástico para recibir a toda a xente que veu. Entón, pois, bueno, pois esa é a idea que teño dos veciños e veciñas de Córgomo, que non nos deixaron tirados en ningún momento, e penso que de cara ao futuro con máis, bueno, pois xa todos que ver outra vez, vedes ahora mismo nas Navidades ao pobo de Córgomo, xa vedes que siguen embelecendo o pobo e siguen pondo a imaxe de Florencio por todos os lados. Non nos deixan nunca tirados os veciños e veciñas de Córgomo. Pedímoslle que elaborase unha lista de desexos nestes tempos festivos, como unha resolución de aninovo e, sobre todo, coa mirada posta no que está por vir.
mirando para adiante a Fundación. A Fundación é primordial e a Fundación ten que salir adiante. Eu espero que o máis pronto que tarde, no momento en que eso estea, pois a facer moitas actividades coa Fundación co nome de Florencio, pero bueno, pensando no futuro en canto a cantidade de actividades que se poden facer, penso que vai a ser moi bo, e sobre todo, por, bueno, recordar que o feito de que se conseguiran as letras era importante, pero o feito máis importante é unir culturalmente a nosa comarca, e o nome de Florencio e a Fundación van a ser o que o fagan posible. Non podíamos rematar tampouco este bloque sen unha mención especial e necesaria aos concellos de Petín e Rubiá, capitaneados por Raquel Bautista e Elías Rodríguez respectivamente, e que non se quedaron atrás na aposta por falar de Florencio onte, hoxe e de seguro mañá. Falamos agora sobre a súa familia, neste caso a familia paterna, con Elba Delgado, que é parte da árbore xenealóxica do noso poeta. Así valora ela este 2022, cunha chega que ven desde outro lado do océano, pero que se sinte moi preto da casa. A verdade é que foi asombroso, alucinante. É como, vamos a ver, o ben que saliu todo é como unha recompensa realmente a todo o que levamos traballado nestes últimos anos. Bueno, nestes últimos, que ainda mencionábamos hai un momento, que no 2003 foi cando empezou como diría eu, o impulso por parte do pueblo de Córgomo, de todos os veciños, de nós, todos os parentes e tal, no 2003, cando era o centenario do seu nacemento, e desde aquela foi un frenesí constante, o sea, empezamos aí con unha loita, con un debate, foi realmente cando eu empecé a coñecer as obras dele. Paréceme casi imposible que exista unha persoa que tivese tanto sentimento por Valdeorras, o sea, foi unha cousa desbordada. Comentaba yo precisamente onte a noite con Maruxa, unha das súas fillas, de que é como si se anhela tanto, con tanto impulso, con tanto ímpetu, que o ver realizado todo o soño, todo o que co fruto e o resultado que isto obtivo, bueno, a recompensa é grandísima. Entonces, ahora, pues, vai haber un antes e un despois de todo este tempo, de todo este ano, pero sin dúbida que en Galicia quedará marcado este ano das letras. En este sentido, acudimos tamén ao encontro telefónico, neste caso, de Aurelio Blanco Trincado, presidente dunha asociación que pode presumir dunha longa historia de cariño por Florencio, o Instituto de Estudios Valdeorreses. Isto é o que lle une o noso protagonista. Pois con Florencio úneme moitas cousas. Non só a través do Instituto de Estudios Valdeorreses, que é unha entidade que pensou sempre en Florencio desde o mesmo día en que se constituíu. Foi precisamente en decembro de 1979, na primeira acta, na fundacional, ademais, acordou nomear a Florencio Delgado Gurarán como membro de mérito desta institución. Desde logo foi o detonante, vamos, o que nos impulsou, francamente, a crear esa institución que a través de 43 anos, penso, falo de memoria, tivo presente a Florencio nas súas reunións, nas súas actuacións. Longo e tendido temos elaborado neste podcast sobre a importante tarefa de divulgación levada a cabo polo Instituto de Estudios Valdeorreses. Aurelio sinala a figura de Xosé Gayoso Díaz, o primeiro presidente do Instituto, e amigo persoal de Florencio, como ben dá conta a biografía de Ricardo Gurriarán. O primer presidente do Instituto de Estudios Valdeorreses, don Xosé Gayoso Díaz, o gran esquecido, penso eu, de todo este maremando de datos e da terceira figura de Florencio. Eu penso que Florencio non hubiera sido coñecido, recoñecido como é, se non fora por aquel home que era un militar, abogado, hasta con riscos para a súa propia profesión, apostou por Florencio, era veciño e amigo, foi o que conseguiu a publicación de Bebedeira, bueno, que a Academia Galega lle nombrara tamén académico no numerario, correspondente en México. Tamén lle preguntamos sobre o papel do Instituto dentro da densa rede de conexións que apuntan á figura de Florencio.
Isto foi o que nos dixo. O Instituto de Estudios Valdoveses, cando se formou o proxecto Florencio, as letras de Florencio, pois integrouse neste proxecto como non podía ser de outra maneira. Era quizáis a institución que máis podía aportar, non só documentación, evidencias. Foi increíble aquel momento no que efectivamente todas as asociacións, institucións e concellos, todos os concellos de Valdeorras, foi a primeira vez na historia que se reuniron para, de alguma maneira, pois, para un proxecto cultural homenaxear a este, pois, que estaba tan infravalorado e tan esquecido. O Instituto de Valdorenses, aí nese momento que se constituíu o proxecto Florencio, pois claro, deixou de actuar por súa conta, senón que quedamos en que todo o mundo tía que aunar esforzos, e, bueno, contribuír a que saía adiante o proxecto, como así foi. Acabamos esta peza sobre o Instituto non sen antes agradecer a súa colaboración e frotando as mans e agardando polas actividades florenciófilas que nos pode traer o vindeiro ano 2023. Grazas a vos e a todos os que contribuíron de alguma maneira en que aquel soño que nós tivemos hai tantos anos, xa máis de 40 anos, que se fixera realidade. Cando escoitábamos na radio a noticia que daba, a boa nova que daba a Academia, foi realmente un dos momentos máis emocionantes da nosa vida, por lo menos na parte cultural, na parte social, na parte afectiva. Damos agora a benvida a directora do proxecto do que nace este podcast. Débora Álvarez Moldes estará gardada nas axendas e listas de contactos de varios centos de persoas co sobrenome As Letras de Florencio. Responsabilidade súa foi o diagnóstico e gran parte do trazado da xogada que nos trae hoxe ata aquí. Benvida, Débora. Hola, boa tarde, moitas grazas. Comezamos agora pois coa pregunta de control. Cando comeza a túa relación con Florencio? Pois a verdade é que queda moi lonxe. Mira, poderíamos dicir que ata un dobre recordo, porque cando eu estaba a estudar a carreira de Filoloxía Galega, un dos meus profesores de literatura galega, cando soubo que era de Valdeorras, o primeiro que me preguntou era se coñecía Florencio. E eu xusto viña de escoitar falar sobre o poeta de Valdeorras, porque xa estaban, xa había xornadas, algunha conferencia sobre o poeta, e xa nalgunha conferencia xa asistira. Pero non sabía prácticamente nada del. Entón, claro, como tampouco podía quedar mal co meu profesor, pois enseguida o día seguinte xa levaba chapado o pouco que aparecía nas historias de literatura da biblioteca da USC sobre Florencio. Claro, non podía quedar mal. E a verdade é que a min me pillou tamén de estudante, de posadolescente case, as xornadas de teatro dos veciños de Córgomo, entón aí, pois, a verdade é que xa empecé a coñecer un pouquiño máis de Florencio a través daquela antoloxía que sacaran a Asociación de FDG Teatro de Córgomo, e que repartiron eu creo que, non sei se foi nas últimas xornadas de teatro, e así foi como empecé a ter contacto con Florencio. Detrás da candidatura, que hoxe é cabalo gañador, hai moitas horas de traballo, de planificación e mesmo de estrategia. Como foi ese proceso, ese achegamento á Real Academia? Sí que poderíamos dicir que en certa medida hai unha labor de estrategia. O que pasa é que, sinceramente, nós tivemos moita sorte porque nós xogábamos cun descoñecemento prácticamente total. Nós tiñamos os nosos números e sabíamos que para poder entrar na candidatura o primeiro que debe cumplir un autor é levar 10 anos morto.
Entón, conforme iso, pois xa había cousas que ti sabías. Eu sabía que non me quería achegar a data na que se cumprisen os anos do falecemento de Díaz Castro, por exemplo, que me parecía un candidato que no momento en que alguén o puxese por riba da mesa tería que sair, debería ser algo automático. E despois, claro, por outros persoeiros que entran en anos anteriores na discusión, pero que quedan fora, sabes que eses persoeiros volven a estar en riba da mesa anos posteriores. Entón, bueno, pois tes que de alguna maneira imaginar o que pode pasar, pero xa che digo, todo dende o descoñecemento máis absoluto. Cando empezamos co proxecto, empezamos a tirar pa diante, a facer actividades, claro, chegou un punto no que dixemos, igual deberíamos achegarnos, pedir unha reunión na Real Academia, porque se na Real Academia xa se nos di, señores, señoras, non teñen nada que facer, onde van, están mal da cabeza, pois mira, deixaríamos ao noso proxecto con outros obxectivos e con outras miras e teríamos tirado pa diante facendo actividades a outro nivel e sen ter esa meta aí, no? do Día das Letras Galegas. Pero o complicado foi que se nos animou e que se nos dixo que sí, que era unha posibilidade, que claro, que sempre as candidaturas que son públicas e que teñen o respaldo da sociedade pois teñen máis posibilidades de sair adiante. Entón, aí xa nos plantexamos como seguir, non? Sabíamos que de alguma maneira tiñamos que ter o apoio dos veciños e das veciñas, que iso ia ser fundamental, e tamén tiñamos moi claro que era un soño moi a longo prazo, que non tiña que ser dun ano para outro, que tiñamos que traballar cos centros educativos da man, sobre todo, porque se iso non saía adiante, nos tiñamos que ter outros réditos, nos tiñamos que conseguir de todas formas que a rapazada soubese quen era Florencio, que os veciños soubesen quen era Florencio. Non tiñamos moi claro que ano sería o ano en que sacaríamos isto. Pero mira, podoche contar un secreto, xa que hoxe non nos vai escoitar ninguén. Cando abrimos a conta, nos puxemos unha data. O contrasinal do correo electrónico é unha data. E esa data era a data na que queríamos facer a petición das letras galegas. Esa data tivo que adiarse, tivemos que facer a petición despois, despois chegou a pandemia e todo pareceu esmorecer de repente, non sabíamos se íamos seguir pa diante, ese ano non tivemos subvención, non tivemos nin sequera o premio de poesía, que para nós era algo fundamental manter, non sabíamos que ia pasar. En 2021, cando comenzamos a traballar, foi aquelo de ou agora ou nunca. Unha persoa moi importante neste proxecto, que é a Margarida Pizcueta, que foi a persoa que me encargou a min preparar este proxecto, dende o primeiro momento dixo, isto vai sair, e o número 2 vai tirar pa diante, e o 22 imos conseguir as letras galegas, e ademais dixome algo persoal que daquelas ningunha das dúas imaginábamos, e dice, e ti traerás dous a celebralo. Evidentemente, eu teño 2 fillos mellizos que levan celebrando o ano de Florencio connosco todo o ano. Saiu o ano 22 e tivo razón. Faltounos que nos tocase a lotería este ano. Eu quería saber agora, en termos case Manuel Antonianos, se hai vida máis alá de Florencio. Home, eu espero que haxa vida despois de Florencio. Foi un ano moi complicado. Teño que dicir que as persoas que están no proxecto traballaron moitísimo. Eu creo que pasaron meses e meses e meses nos que non existían as fins de semana, nin os sábados, nin os domingos, o teléfono soaba a calquera hora, a calquera día, había que sacar traballo, había que tirar pa diante, igual que outros, moitos. E non son nós, bueno, pois as conferencias que se deron, os proxectos que se sacaron adiante, foi un ano realmente moi, moi intenso. Que virá agora? Ai, que non sabe.
xa se leva falado moito de que queremos poñer en marcha a Fundación Florencio Delgado Gurriarán, creo que xa non é un secreto. Temos dito tamén que é algo complicado, que non sabemos que aínda que pasará, estamos nesa parte dos trámites oficiais e esperamos que ahora xaneiro pois que deixando de lado todas as outras tarefas pois máis de busca de financiamento, que parece moi sinxelo, pero ao final a metade do ano ou máis da metade do ano tivemos que dedicar a busca de financiamento para despois facer as actividades. Ao final, algunha parte do proxecto ten que quedar un pouco descoidada, un pouco de lado. A nivel persoal, se para min haberá máis Florencio, pois sinceramente non o sei. O meu obxectivo é conseguir que saia adiante esa fundación. Unha vez que saia adiante esa fundación, pois xa veremos, todo depende. Eu ao final son unha traballadora e os traballadores necesitamos traballar e cobrar, entón non sabemos en que proxectos estarán. Si que é certo que este proxecto foi moito máis alá dun simple traballo, xa era unha aposta persoal moi forte, pero a partir de agora, pois, claro, temos que buscar o noso futuro laboral tamén. Facendo o repaso deste ano, pois tivemos roteiros cos centros educativos, poesías nas rúas e nos pasos de peóns, pintura, música, xornadas académicas, catas de viño e a Florenciada de Maio. Pero que foi o que quedou sin facer? Que cousas, mellor dito, non? Quedaron sen facer? Unha cousa, mira, quedaron no tinteiro miles de millóns de cousas, de propostas, de proxectos. Por suposto, a máis importante que nos quedou, non conseguimos neste 2022 levar a Florencia a México, pero seguimos intentando. Para nós é algo fundamental. A Real Academia, cando lle deu o Día das Letras, dixo que a máis de ser as letras de Florencia eran as letras do exilio mexicano, e ao ser as letras do exilio mexicano nós temos que facer o posible porque Florencio regrese a México. Nunha primeira proposta queríamos levar algunha das exposicións alá a México, e agora, a máis diso, que queremos levar tamén é a película, a longametraxe de Domingo do Campo. Así que iso é un dos proxectos máis grandes que quedaron, pero había máis. Queríamos facer unha exposición que relacionase a Florencio coa arte. Queríamos facer moitos máis traballos cos centros educativos, coa rapazada. Todo non se puido facer. Agora eu quero un pouco de exercicio de autocrítica. Que podería ter saído mellor? Mira, erros cometemos todos no momento en que organizamos actividades, porque é imposible facer un acto, unha actividade, unha proposta que sexa do gusto de todo o mundo, porque cada un temos un gusto. O que temos que entender é que nun proxecto así, os erros que se cometen deben ser mirados como iso, como erros, non como afrentas ou como intentos de atacar a ninguén. Nós nacemos como un proxecto no que, ademais das institucións como o Instituto de Estudios Valdeorreses, estaban as institucións públicas, os concellos, a Deputación, pero bueno, todo traballo cara ao público é difícil neste aspecto, porque é difícil encarar as críticas de outra xente. Entón, pois, cando ves nas redes sociais xente argumentando en contra de actos feitos polo proxecto ou argumentando en contra das capacidades poéticas de Florencio, xente que nin sequera leu unha poesía inteira de Florencio, pois fervecha sangre. É moi complicado levar iso adiante. E despois, hai críticas que acabas escachando da risa con elas, non? Un día unha señora díxome que xa chega de Florencio, non? Xa vos vale, cantas actividades, estou de Florencia hasta as narices. É unha señora que te podo asegurar que non asistiu a un só acto nin actividade relacionada con Florencio nin parecido. Entón, dis, vale, pois estará vostedes cansa de escoitar falar de Florencio. E non podíamos rematar esta entrevista sen preguntar polo teu verso favorito de Florencio.
Vale, pois para min é moi complicado escoller uns versos sobre Florencio. Estes para min son moi importantes, quizáis non son os meus favoritos, porque para escoller os meus versos favoritos sobre Florencio tería que pasar moito tempo analizando e decidindo, pero falando dese infinito, falando dese futuro, falando do non rematar este 2022 coas letras de Florencio, eu quero ler estes versos. Nosa Galicia máis que toda a terra. Galicia só limita coa saudade, elástica fronteira, que serve para o tempo e para o espacio. Onde un galego está, atopase ela, mais que ninguén a atravesala pode, inda que leve nos papéis, poeta. Pouco máis que dicir, máis alá de agradecerte, Débora, esta entrevista, xa case no período de desconto do ano das letras, pois tamén agradecerte por ser tantas veces o compás que sinalaba o camiño. Gracias a ti, porque contar con este podcast e contar contigo ao longo deste ano foi maravilloso. Chegado este momento, desde a primeira persoa do singular e coa sorte de poder agochar a cara detrás dun micrófono, agradecer a todas as institucións involucradas, as invitadas e, sobre todo, a aquelas que escoitaron mes a mes, capítulo a capítulo, todo o que se narrou durante as case 6 horas de programas que tiven a sorte de poder locutar. Este foi un proxecto viaxeiro, como tamén foi a historia da vida de Florencio, gravado a cabalo entre Valdeorras, Madrid e os Países Baixos. No caso deste que fala, Florencio aparece xa no primeiro recordo dun dos lugares máis emocionantes para un rapaz de 5 anos, a Biblioteca Municipal, que levaba o seu nome. Desde aí, armando barullo, falando de Florencio e escribindo textos, este poeta sen carné do século XXI saúda, de seguro non por derradeira vez, a memoria dese polifacético valdeorrés nado no ano 1903. Boas festas e bo ano.